O motivo de estar hoxe aquí é o gran orgullo para min é presentarvos o 17º encontro de embarcacións tradicionais. Un encontro que de alguma forma titulamos como Proa ás Orixes e ten todo o sentido do mundo. Esta é a 17ª edición. O encontro naceu en Ribeira no ano 1993, entón estamos volvendo a casa que viu nacer os encontros e que viu nacer incluso a propia federación. De resultas daquel encontro, 5 colectivos, entre os que estaba a Cofradía da Dorna, decidiron tirar para adiante e meterse de cheo no mundo da salvagarda das embarcacións tradicionais, que non é só iso. As embarcacións tradicionais non son máis que a materialización, son os obxetos nos que nos podemos encerrar toda unha cultura, que é a cultura, por suposto, de Ribeira, e que é a cultura de todo o país galego, que, ao fin e ao cabo, é un país que vive de cara ao mar, non? Como decía Staffan Morling, un dos grandes defensores da nosa cultura marítima, Galicia non está no cabo do mundo, sino que está no centro do mar, e hoxe estamos no centro do mar, en Ribeira, presentando este encontro. Por suposto, agradecer ao Concello de Ribeira, como anfitrión desta gran festa galega da cultura mariñeira, agradecer a Cofradía da Dorna que se botara ao lombo o gran traballo de traer para aquí este encontro e, por suposto, non temos máis que agradecer tamén o resto de administracións, institucións, asociacións, todo o tecido que está apoiando esta gran festa, e aínda que parece un pouco pesado por deferencia e a risco de que me esqueza de alguén, que sempre pasa, e xa vos pido disculpas de antemán, vou relatar. Falado do Concello de Ribeira, por suposto, temos que referirnos á Xunta de Galicia, diversas consellerías que apoian o encontro, o Consello do Mar, o Consellería de Cultura, o Consellería de Industria, a Deputación Provincial da Coruña, a entidade Portos de Galicia, a Fundación Pública Artesanía de Galicia, o GAL Ría da Arousa, a Cofradía de Pescadores de San Pedro, a marca Lirio de Ribeira, o Instituto IES número 1 de Ribeira, o CIFP de Coroso, a Asociación de Amas de Casa de Ribeira, Aires da Dorna, a Asociación de Loita contra o Cancro, a Asociación Reventa Pistóns, o Centro Cultural Lustre Rivas, o Liceo Marítimo, a Librería Máster, tamén de Ribeira, a Redeiras, de Ribeira, e xa saindo un pouco da contorna, temos que referirnos a algunhas entidades e asociacións que van tomar parte activa no encontro, poñendo mostras, poñendo exposicións, poñendo traballo, a Fundación Xosé Soto de Fión, que traerá unha mostra do Ecomuseo de Arxeiz, que, por certo, temos que comentar que a Federación Galega pola Cultura Marítima tamén é fluvial. E aquí temos, neste Ecomuseo de Arxeiz, unha mostra de como esta cultura do mar e das augas en xeral tamén se estende, neste caso, a unha entidade que está radicada, nin máis nin menos que no Miño, para Lugo, tamén estará presente. A Cofradía Ibérica do Texo, que representa unha das entidades portuguesas máis activas que sempre está presente nos encontros, o Servicio Nacional do Patrimonio Cultural da Rexión dos Lagos de Chile, teremos unha representación chilena, o CEIDA, a Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, os nosos queridos compañeros de Agalcari que traballan man con Cultus Mar desde hai moitos anos, a Asociación Galega de Artesáns, a Asociación Ámbar e a Asociación Mares da Fin do Mundo. Ben, feitas estas presentacións e agradecimentos necesarias, aínda que longas, e afortunadamente longas, quer decir, o encontro sí que recolle moita colaboración de moitas entidades, e sin el sería imposible concebirlo así. Feita esta presentación, quería comentarvos simplemente cal é a filosofía do encontro, que é o que traemos aquí a Ribeira nesta edición. Ben, como decía, o encontro naceu en 1993, desde aquela celébrase con carácter bienal e itinerante por distintos portos e localidades galegas. Quere decir que a idea é que poidamos estender esta mostra cultural, esta festa patrimonial, a cantos máis lugares, mellor, desde logo.
e ten unha dupla realidade. Por un lado, a Federación e todos os colectivos, os colectivos veñen aquí, veñen a vosa casa, veñen a Ribeira a presentar toda a cultura, todo o traballo que teñen desenvolvido, pero simultaneamente a propia localidade de Ribeira e a contorna exhiben ao resto do mundo o seu patrimonio local, a súa cultura local. E, por tanto, parecenos que é moi interesante pensar nesta festa desa maneira dual, non? É unha festa do mar, é unha festa da cultura mariñeira, na que Ribeira presenta o mundo e o mundo tamén se presenta en Ribeira, non? Como vos decía, esta é a segunda ocasión en que se celebra o encontro aquí. O encontro cambiou moito de formato, cambiou tamén de dimensión desde a primeira edición, vale, pensade que comezaron 5 colectivos, somos 44 agora, comezou tamén cunha pequena mostra e agora mesmo pois, estamos falando de máis dun 100 de embarcacións de todo tipo, de todas as tipoloxías e ademais con presenza peninsular moi importante e incluso extraeuropea, non? Este ano decíamos, temos unha representación ni máis ni menos que de Chile, moi importante ademais, non? Así que convidar pois, a toda a comunidade de Ribeirán, a toda a contorna, a toda a comarca a disfrutar desta gran festa, non? O encontro baséase principalmente no valor do voluntariado e da cooperación, e así traballamos sempre. Iso é o que fai grande, non é unha festa que veña impostada desde fora, non é un chiringuito que ven desde fora de Ribeira e se instala aquí, senón que é fundamental a cooperación local, institucións, o tecido social, e máis, iso que lle dá éxito ao encontro. Agora mesmo, despois de moitos meses de traballo do comité, no que está representados o Concello, varios concelleiros, por suposto a Confraría, máis asociacións, agora mesmo podemos anunciar que temos a fortuna de ter o programa non finalizado, pero sí prácticamente feito. É un programa que pensamos moi interesante, moi digno, realmente un programa importante, non? E comento-vos así as accións máis importantes que normalmente forman parte do encontro, no que haberá diversas presentacións, as presentacións, mesas redondas e demais, ese espazo do encontro onde tratamos de transmitir os saberes. Este ano, debido de novo a presenza en Ribeira, esa transmisión de saberes terá un centro de atención moi importante na carpintería de Ribeira. En Aguiño tedes unha das iconas da carpintería de Ribeira de todo o país, que é o mestre Domingo Ayaso, aquel que pintaba nas paredes as formas dos barcos, non? Ben, Domingo Ayaso representa ese saber facer transmitido desde xeracións antes e as xeracións posteriores. Iso que se chama patrimonio, é algo que pertence a todo o mundo, que nos ven dado e nos debemos transmitir. Claro, o feito de que Domingo Ayaso sexa daqui implica, por suposto, que a carpintería de Ribeira, os constructores de barcos, os mestres, son un centro moi importante. Con eles estarán tamén os compañeros da Galcari, que teñen as súas carpinterías pois aquí en Rianxo, en Cabo de Cruz, os compañeros que veñen da carpintería de Ribeira do Norte, de San Cibrán, a Galcari, e a propia expedición chilena manifestou un interese enorme en transmitir coñecimentos da carpintería chilena e recibir coñecimentos da carpintería galega. Entón, parece evidente que a carpintería de Ribeira será este ano un dos centros de atención importantes nesta parte máis cultural, máis divulgativa dos saberes, non? Que é o que chamamos as presentacións e demais, o programa un pouco máis académico. Teremos, por suposto, exposicións, algunhas delas que xa están prácticamente para arrancar, para ir dando un pouco de ambiente á Vila de Ribeira.
En particular, nunha das carpas que instalaremos, esa carpa que estará destinada á cultura local ou comarcal, teremos varias mostras do Galpia da Arousa, da Asociación Ámbar, da Cofradía da Dorna, será un pouco o centro onde se transmitan os saberes, a cultura propia ao resto do mundo. Teremos diversas mostras do patrimonio. Neste apartado, neste epígrafe, temos que destacar todas as mostras da cultura que ven de fora e que se vai presentar aquí. Son as delegacións que participan habitualmente nos encontros. E temos moitas, moi importantes e moi variadas. E vou volas nomear porque tenemos, en particular, unha delegación mixta compartida catalana-balear, con barcos e con presentación da súa propia cultura, tamén moi interesados, por certo, na carpintería ribeira, é dicir, é outra pata máis a engadir aquel centro de atención importante, non? Temos, por suposto, a mostra habitual dos compañeros vascos de Albaola e da Asociación Eusko Baceleroac, que tamén traerán barcos e traerán mostra da súa propia cultura. Teremos unha delegación da Bretaña francesa, da Semana do Golfo de Morbihan, que estarán aquí tamén para coñecer o encontro. Simultaneamente, a propia Federación vai mandar en breve unha pequena delegación alá para facer tamén divulgación do encontro. Teremos tamén unha representación irlandesa que traen os seus curracs, as súas embarcacións de coiro e brea, a remo. Teremos, ademais, unha importantísima, como sempre, e esta, perdonade que a presenta así, pero que a especial. Os compañeros portugueses traen sempre unha mostra moi importante e moi diversa. É, en certo modo, a gran alianza da Federación Galega, non? É a cultura portuguesa que, en certo modo, é unha continuidade da propia cultura galega. Así que é un saúdo especial tamén os compañeros portugueses que traerán unha mostra de maior dimensión que en outras ocasións e seguramente moito máis integrada das distintas manifestacións culturais que se dan en Portugal, que son moitas, non, estendidas por todo o litoral. E, finalmente, aquela outra delegación da que vos falaba, que é a chilena, é a primeira vez que temos nos encontros unha presenza tan importante pola distancia e incluso polo numeroso que vai ser o equipo. Van traer entre 11 e 13 persoas con un barco que non ven navegando desde Chile, un barco que foi construído recentemente no asteleiro de Albaola en Pasaia, pero que o van botar ao mar e vai vir o encontro que será a súa primeira presentación digamos que en público, non? Así que nos parece un momento moi importante para reivindicar que a propia cultura galega vai estar presente en Chile, como Chile vai estar presente en Ribeira nesta ocasión, non? Vale. Por suposto, teremos mostra de oficios tradicionais, de redeiras, de cesteiros, de diversas manifestacións. Montaremos un espazo familiar. O espazo familiar parecenos especialmente importante porque é o que permite que esta cultura tamén chegue ás crianzas e á xuventude, a xente máis nova, que vai ser o relevo. Falábamos antes de patrimonio, o que nos recibimos e transmitimos. A quen o transmitimos? Efectivamente, as crianzas. Por tanto, debemos incluirlas no encontro, deben ter a súa actividade propia e o seu espacio en particular. Entre outras, aparte de múltiples obradoiros e espectáculos destinados directamente ás crianzas e ás familias en xeral, montaremos tamén unha actividade no mar para que os rapaces poidan facer o seu bautismo de mar en pequenas embarcacións a remo, vale? Para que perciban de perto tamén eles a sensación de estar no mar, non? Outra das patas importantes do encontro é sempre a inclusividade. Estamos traballando coa Asociación Ámbar para que poñan unha mostra do labor que eles fan coas persoas que teñen algún tipo de diversidade funcional, como, por outra banda, o encontro convidará a un grupo de usuarias e usuarios deste centro Ámbar para que naveguen.
para que tamén sintan o mar en primeira man, non? É algo que facemos habitualmente nos encontros e parece moi importante estender a persoas con diversidade esta festa. Xa, para rematar un pouco o programa, teremos animación de rúa, teremos concertos nocturnos, en particular Catuxa Salón estará con nós, Teño Jures estará con nós, non podemos esquecernos, por suposto, de Kiko Cadaval. Ribeira é un encontro sin Kiko Cadaval non se pode entender. Por moitos motivos, pola importancia do propio Kiko como narrador, o gran narrador galego que temos, polo seu coñecemento do medio mariño, da cultura mariñeira, e polo seu carácter de gran divulgador, non? Así que, por suposto, Kiko será unha das almas do encontro. E para ir rematando, decía, estamos pensando en organizar roteiros, presentar o patrimonio en terra, non? Con isto, prácticamente, temos o que sería o programa básico do encontro. Para finalizar con esta presentación, incorporamos tamén un programa audiovisual presentando a última Dorna de Ons, un documental que se presentou hai pouco e está circulando por todo o país con moito éxito. E, ademais, teremos tamén a participación da Asociación Mares da Fin do Mundo, que colabora con o Concello de Ribeira tamén na mostra audiovisual, e que no encontro está presente tamén pasando varias pezas audiovisuais de carácter entre divulgativo, artístico, creativo, non? Que pensamos que é unha proposta moi interesante para atraer, digamos, novas linguaxes ao encontro. Ben, con isto vou rematando facer unhas poucas mencións, paso a palabra directamente a Xota. Unha mención especial a todas as tripulacións galegas que van estar presentes no encontro. Estimamos que veñan máis de 100 barcos. De feito, estamos traballando cunha estimación de 120 e o dimensionamento vai ser de até 140 para prever que haxa unha inscripción realmente maior. O nivel de tripulantes inscritos vai ser alto. En certo modo, imos ocuparvos a vosa casa. E cando alguén ocupa a casa de outro, vai molestar, efectivamente. Por tanto, un agradecemento moi especial a toda a cidade de Ribeira, a toda a súa cidadanía, as confradías. Imos ter que mover barcos, imos ter que desplazar coches aparcados, imos montar un Cristo. Nunha palabra, imos montar un Cristo en Ribeira. Pero tede seguro que, porque sempre pasou así, tede seguro que a xente vai quedar satisfeita, vai quedar encantada de ternos recibido e de ter compartido con nós esta gran festa. Facer, xa vos digo, esta mención ás tripulacións. Sin barcos e sin tripulantes non hai encontro, os barcos son o centro da festa, pero hai outro colectivo que tamén é fundamental, é o voluntariado. Sin voluntariado tampouco hai encontro. E o voluntariado permite varias cousas. Por suposto, permite aforrar cartos, sin dúbida, non? O que fai unha persoa voluntaria, pois o mellor faino gratis, faino de boa fe, faino de corazón, e o mellor aforran os cartos. Pero hai outro elemento moi importante que ten que ver co voluntariado, que consiste en estender a festa a outras persoas, que as persoas voluntarias realmente se sintan partícipes da festa. É o que decía ao principio, a festa non é impostada, non é un chiringuito que se coloca aquí e o domingo marcha, sino que a xente daqui, en particular o voluntariado, síntese partícipe. E, de feito, o domingo, a noite, adoitamos facer dedicar a última cea desta festa, dedicala a facer unha homenaxe especial ao voluntariado. Vale?
que é unha das pezas básicas dun encontro, así que animar a toda a ciudadanía de Ribeira a que se apunte como voluntaria. Evidentemente, estar como voluntaria nun encontro implica traballo, pero é unha satisfacción absoluta ver como esas persoas, ao final, se sinten recoñecidas e se sinten parte inherente do propio encontro. E, finalmente, tamén unha chamada á participación cidadá, en xeral, a disfrutar da festa, a decorar as vosas casas, os balcóns, con elementos mariñeiros, e pois que Ribeira sexa o auténtico centro mundial da cultura mariñeira, que o será, entre o 17 e o 20, será, sin dúbida ninguna. Así que, eu xa remato, grazas de novo por estar aquí, e paso a palabra a Luís, non sin antes facer un último agradecimento, que veredes despois no propio vídeo elaborado por Pablo, que temos aí, compañero tamén da Federación de Culturmar, un agradecemento a Catuxa Salón, que puxo a música de balde no vídeo, que estará no encontro no programa nocturno, e a Kiko Cadaval de novo, que puxo a voz en off. Vale, queda dito, así que, perdón, paso a palabra a Xota. Moitas gracias. O motivo de estar hoxe aquí é o gran orgullo para min é presentarvos o 17º encontro de embarcacións tradicionais. Un encontro que de alguma forma titulamos como Proa ás Orixes, e ten todo o sentido do mundo. Esta é a 17ª edición. O encontro naceu en Ribeira no ano 1993, entón estamos volvendo a casa, que viu nacer os encontros e que viu nacer incluso a propia federación. De resultas daquel encontro, 5 colectivos, entre os que estaba a Cofradía da Dorna, decidiron tirar para adiante e meterse de cheo no mundo da salvagarda das embarcacións tradicionais, que non é só iso. As embarcacións tradicionais non son máis que a materialización, son os obxetos nos que nos podemos encerrar toda unha cultura, que é a cultura, por suposto, de Ribeira, e que é a cultura de todo o país galego, que, ao fin e ao cabo, é un país que vive de cara ao mar, non? Como decía Staffan Morling, un dos grandes defensores da nosa cultura marítima, Galicia non está no cabo do mundo, sino que está no centro do mar, e hoxe estamos no centro do mar, en Ribeira, presentando este encontro. Por suposto, agradecer ao Concello de Ribeira como anfitrión desta gran festa galega da cultura mariñeira, agradecer a Cofradía da Dorna que se botara ao lombo o gran traballo de traer para aquí este encontro, e, por suposto, non temos máis que agradecer tamén o resto de administracións, institucións, asociacións, todo o tecido que está apoiando esta gran festa, e aínda que parece un pouco pesado por deferencia, e a risco de que me esqueza de alguén, que sempre pasa, e xa vos pido disculpas de antemán, vou relatar. Falado do Concello de Ribeira, por suposto, temos que referirnos á Xunta de Galicia, diversas consellerías que apoian o encontro, Consellería do Mar, Consellería de Cultura, Consellería de Industria, a Deputación Provincial da Coruña, a entidade Portos de Galicia, a Fundación Pública Artesanía de Galicia, o GAL Ría da Arousa, a Cofradía de Pescadores de San Pedro, a marca Lirio de Ribeira, o Instituto IES número 1 de Ribeira, o CIFP de Coroso, a Asociación de Amas de Casa de Ribeira, Aires da Dorna, a Asociación de Loita contra o Cancro, a Asociación Reventa Pistóns, o Centro Cultural Lustre Rivas, o Liceo Marítimo, a Librería Máster, tamén de Ribeira, a Redeiras, de Ribeira, e xa saindo un pouco da contorna, temos que referirnos a algunhas entidades e asociacións que van tomar parte activa no encontro, poñendo mostras, poñendo exposicións, poñendo traballo, a Fundación Xosé Soto de Fión, que traerá unha mostra do Ecomuseo de Arxeriz, que, por certo, temos que comentar que a Federación Galega pola Cultura Marítima
tamén é fluvial. E aquí temos, neste Ecomuseo de Alxeriz, unha mostra de como esta cultura do mar, das augas en xeral, tamén se estende, neste caso, a unha entidade que está radicada, nin máis nin menos que no Miño, para Lugo, tamén estará presente. A Cofradía Ibérica do Texo, que representa unha das entidades portuguesas máis activas que sempre está presente nos encontros, o Servicio Nacional do Patrimonio Cultural da Rexión dos Lagos de Chile, teremos unha representación chilena, o CEIDA, a Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, os nosos queridos compañeros de Agalcari que traballan man con Culturmar desde hai moitos anos, a Asociación Galega de Artesáns, a Asociación Ámbar e a Asociación Mares da Fin do Mundo. Ben, feitas estas presentacións e agradecimentos necesarias, aínda que longas e afortunadamente longas, quer decir, o encontro sí que recolle moita colaboración de moitas entidades e sin el sería imposible concebirlo así. Feita esta presentación, quería comentarvos simplemente cal é a filosofía do encontro, que é o que traemos aquí a Ribeira nesta edición. Ben, como decía, o encontro naceu en 1993, desde aquela celébrase con carácter bienal e itinerante por distintos portos e localidades galegas. Quere decir que a idea é que poidamos estender esta mostra cultural, esta festa patrimonial, a cantos máis lugares, mellor, desde logo. E ten unha dupla realidade. Por un lado, a Federación e todos os colectivos, os colectivos que integran, veñen aquí, veñen a vosa casa, veñen a Ribeira, a presentar toda a cultura, todo o traballo que teñen desenvolvido, pero simultaneamente a propia localidade de Ribeira e a contorna exhiben ao resto do mundo o seu patrimonio local, a súa cultura local. E, por tanto, parecenos que é moi interesante pensar nesta festa desa maneira dual, non? É unha festa do mar, é unha festa da cultura mariñeira, na que Ribeira presenta o mundo e o mundo tamén se presenta en Ribeira, non? Como vos decía, esta é a segunda ocasión en que se celebra o encontro aquí. O encontro cambiou moito de formato, cambiou tamén de dimensión desde a primeira edición, vale, pensade que comezaron 5 colectivos, somos 44 agora, comezou tamén cunha pequena mostra e agora mesmo estamos falando de máis dun cento de embarcacións de todo tipo, de todas as tipoloxías e ademais con presenza peninsular moi importante e incluso extraeuropea, non? Este ano decíamos, temos unha representación ni máis ni menos que de Chile, moi importante ademais, non? Así que convidar pois a toda a comunidade de Ribeirán, a toda a contorna, a toda a comarca a disfrutar desta gran festa, non? O encontro baséase principalmente no valor do voluntariado e da cooperación, e así traballamos sempre. Iso é o que fai grande, non é unha festa que veña impostada desde fora, non é un chiringuito que ven desde fora da Ribeira e se instala aquí, senón que é fundamental a cooperación local, institucións, o tecido social, e demais, iso que lle dá éxito ao encontro. Agora mesmo, despois de moitos meses de traballo do comité, no que está representados o Concello, varios concelleiros, por suposto a Confraría, máis asociacións, agora mesmo podemos anunciar que temos a fortuna de ter o programa non finalizado, pero sí prácticamente feito. É un programa que pensamos moi interesante, moi digno, realmente un programa importante, non? Comento-vos así as accións máis importantes que normalmente forman parte dun encontro, no que haberá diversas presentacións, as presentacións, mesas redondas e demais, e ese espazo do encontro onde tratamos de transmitir os saberes. Este ano, debido de novo a presenza en Ribeira, esa transmisión de saberes terá un centro de atención moi importante na carpintería de Ribeira. En Aguiño tedes unha das iconas da carpintería de Ribeira de todo o país, que é o mestre
Domingo Ayaso, aquel que pintaba nas paredes as formas dos barcos, non? Ben, Domingo Ayaso representa ese saber facer transmitido desde xeracións antes e as xeracións posteriores. Iso que se chama patrimonio, é algo que pertence a todo o mundo, que nos ven dado e nos debemos transmitir. Claro, o feito de que Domingo Ayaso sexa daqui implica, por suposto, que a carpintería ribeira, os constructores de barcos, os mestres, son un centro de acción importante. Con eles estarán tamén os compañeros da Galcari, que teñen as súas carpinterías aquí en Rianxo, en Cabo de Cruz, os compañeros que veñen da carpintería Ribeira do Norte, de San Cibrán, a Galcari, e a propia expedición chilena manifestou un interese enorme en transmitir coñecimentos da carpintería chilena e recibir coñecimentos da carpintería galega. Entón, parece evidente que a carpintería ribeira será este ano un dos centros de atención importantes nesta parte máis cultural, máis divulgativa dos saberes, non? Que é o que chamamos as presentacións e demais, o programa un pouco máis académico. Teremos, por suposto, exposicións, algunhas delas que xa están prácticamente para arrancar, para ir dando un pouco de ambiente a Vila de Ribeira. En particular, nunha das carpas que instalaremos, esa carpa que estará destinada á cultura local ou comarcal, teremos varias mostras do Galcria da Arousa, da Asociación Ámbar, da Cofradía da Dorna, será un pouco o centro onde se transmitan os saberes, a cultura propia ao resto do mundo, non? Teremos diversas mostras do patrimonio. Neste apartado, neste epígrafe, temos que destacar todas as mostras da cultura que ven de fora e que se vai presentar aquí. Son as delegacións que participan habitualmente nos encontros, e temos moitas moi importantes e moi variadas, e vou volas nomear porque tenemos en particular unha delegación mixta compartida catalana-balear, con barcos e con presentación da súa propia cultura, tamén moi interesados, por certo, na carpintería ribeira, é dicir, é outra pata máis a engadir aquel centro de atención importante, non? Temos, por suposto, a mostra habitual dos compañeros vascos de Albaola e da Asociación Eusko Bateleroac, que tamén traerán barcos e traerán mostra da súa propia cultura. Teremos unha delegación da Bretaña francesa, da Semana do Golf de Morbihan, que estarán aquí tamén para coñecer o encontro. Simultaneamente, a propia Federación vai mandar en breve unha pequena delegación alá para facer tamén divulgación do encontro. Teremos tamén unha representación irlandesa que traen os seus curracs, as súas embarcacións de coiro e brea, a remo. Teremos, ademais, unha importantísima, como sempre, e esta, perdonade que a presenta así, pero que a especial. Os compañeros portugueses traen sempre unha mostra moi importante e moi diversa. É, en certo modo, a gran alianza da Federación Galega, non? É a cultura portuguesa que, en certo modo, é unha continuidade da propia cultura galega. Así que é un saúdo especial tamén aos compañeros portugueses que traerán unha mostra de maior dimensión que en outras ocasións e seguramente moito máis integrada das distintas manifestacións culturais que se dan en Portugal, que son moitas, non? Estendidas por todo o litoral. E, finalmente, aquela outra delegación da que vos falaba, que é a chilena, é a primeira vez que temos nos encontros unha presenza tan importante pola distancia e incluso polo numeroso que vai ser o equipo. Van traer entre 11 e 13 persoas con un barco que non ven navegando desde Chile, un barco que foi construído recentemente no asteleiro de Albaola en Pasaia, pero que o van botar ao mar e vai vir o encontro que será a súa primeira presentación en público, non? Así que nos parece un momento moi importante para reivindicar que a propia cultura galega vai estar presente
en Chile, como Chile vai estar presente en Ribeira nesta ocasión, non? Vale. Por suposto, teremos mostra de oficios tradicionais, de redeiras, de cesteiros, de diversas manifestacións. Montaremos un espazo familiar. O espazo familiar parecenos especialmente importante porque é o que permite que esta cultura tamén chegue ás crianzas e á xuventude, a xente máis nova, que vai ser o relevo. Falábamos antes de patrimonio, o que nos recibimos e transmitimos. A quen o transmitimos? Efectivamente, ás crianzas. Por tanto, debemos incluílas no encontro, deben ter a súa actividade propia e o seu espacio particular. Entre outras, a parte de múltiples obradoiros e espectáculos destinados directamente ás crianzas e ás familias en xeral, montaremos tamén unha actividade no mar para que os rapaces poidan facer o seu bautismo de mar en pequenas embarcacións a remo, vale? Para que perciban de perto tamén eles a sensación de estar no mar, non? Outra das patas importantes do encontro é sempre a inclusividade. Estamos traballando coa Asociación Ámbar para que poñan unha mostra do labor que eles fan coas persoas que teñen algún tipo de diversidade funcional, como, por outra banda, o encontro convidará a un grupo de usuarias e usuarios deste centro Ámbar para que naveguen, para que tamén sintan o mar en primeira mar, non? É algo que facemos habitualmente nos encontros e parece moi importante estender a persoas con diversidade esta festa. Xa para rematar un pouco o programa, teremos animación de rúa, teremos concertos nocturnos, en particular Catuxa Salón estará con nós, Denis Jures estará con nós. Non podemos esquecernos, por suposto, de Kiko Cadaval. Ribeira é un encontro sin Kiko Cadaval non se pode entender por moitos motivos, pola importancia do propio Kiko como narrador, o gran narrador galego que temos, polo seu coñecemento do medio mariño, da cultura mariñeira, e polo seu carácter de gran divulgador, non? Así que, por suposto, Kiko será unha das almas do encontro. E para ir rematando, decía, estamos pensando en organizar roteiros, presentar o patrimonio en terra, non? Con isto, prácticamente, temos o que sería o programa básico do encontro. Para finalizar con esta presentación, incorporamos tamén un programa audiovisual presentando a última Dorna de Ons, un documental que se presentou hai pouco e está circulando por todo o país con moito éxito. E ademais teremos tamén a participación da Asociación Mares do Fin do Mundo, que colabora con o Concello de Ribeira tamén na mostra audiovisual, e que no encontro está presente tamén pasando varias pezas audiovisuais de carácter entre divulgativo, artístico, creativo, non? Que pensamos que é unha proposta moi interesante para atraer, digamos, novas linguaxes ao encontro. Ben, con isto vou rematando facer unhas poucas mencións, paso a palabra directamente a Xota. Unha mención especial a todas as tripulacións galegas que van estar presentes no encontro. Estimamos que veñan máis de 100 barcos. De feito, estamos traballando con unha estimación de 120 e o dimensionamento vai ser de até 140 para prever que haxa unha inscripción realmente maior. O nivel de tripulantes inscritos vai ser alto. En certo modo, imos ocuparvos a vosa casa. E cando alguén ocupa a casa de outro, vai molestar, efectivamente. Por tanto, un agradecemento moi especial a toda a cidade de Ribeira, a toda a súa cidadanía, as confradías. Imos ter que mover barcos, imos ter que desplazar coches aparcados, imos montar un Cristo.
nunha palabra, imos montar un Cristo en Ribeira. Pero tede seguro que, porque sempre pasou así, tede seguro que a xente vai quedar satisfeita, vai quedar encantada de ternos recibido e de ter compartido con nós esta gran festa. Facer, xa vos digo, esta mención ás tripulacións, sin barcos e sin tripulantes non hai encontro, os barcos son o centro da festa, pero hai outro colectivo que tamén é fundamental, e é o voluntariado. Sin voluntariado tampouco hai encontro. E o voluntariado permite varias cousas. Por suposto, permite aforrar cartos, sin dúbida, non? O que fai unha persoa voluntaria, pois o mellor faino gratis, faino de boa fe, faino de corazón, e o mellor aforran os cartos. Pero hai outro elemento moi importante que ten que ver co voluntariado, que consiste en estender a festa a outras persoas, que as persoas voluntarias realmente se sintan partícipes da festa. É o que decía ao principio, a festa non é impostada, non é un chiringuito que se coloca aquí e o domingo marcha, sino que a xente daqui, en particular o voluntariado, síntese partícipe. E de feito, o domingo, a noite, adoitamos dedicar a última cea desta festa, dedicala a facer unha homenaxe especial ao voluntariado, que é unha das pezas básicas dun encontro, así que animar a toda a ciudadanía de Ribeira a que se apunte como voluntaria. Evidentemente, estar como voluntaria nun encontro implica traballo, pero é unha satisfacción absoluta ver como esas persoas, ao final, se sinten recoñecidas e se sinten parte inherente do propio encontro. E, finalmente, tamén unha chamada á participación cidadá, en xeral, a disfrutar da festa, a decorar as vosas casas, os balcóns, con elementos mariñeiros, e pois que Ribeira sexa o auténtico centro mundial da cultura mariñeira, que o será, entre o 17 e o 20, será, sin dúbida ninguna. Así que eu xa remato, grazas de novo por estar aquí, paso a palabra a Luís, non sin antes facer un último agradecimento que veredes despois no propio vídeo elaborado por Pablo, que temos aí, compañero tamén da Federación de Culturmar, un agradecemento a Catuxa Salón, que puxo a música de balde no vídeo, que estará no encontro no programa nocturno, e a Kiko Cadaval de novo, que puxo a voz en off. Queda dito, así que, perdón, paso a palabra a Xota. Moitas gracias.